Bueno, son José Manuel Pequeño, un ciudadano máis da Costa da Morte, do Ézaro, un alcalde de Dumbría e diputado provincial, pois, moitos anos tamén, non? É verdade que eu deixei a alcaldía hai case 2 anos e, lóxicamente, que son fora un pouco do tema da asociación, pero hoxe hai que felicitar a xente que están incorporados todos os concellos, os 10 concellos que forman o camiño de Santiago a Fisterra Musía, non? E que podan traballar todos conjuntamente, non? En esa promoción e no respeto e protección do camiño. Eu creo que están facendo unha boa labor, teñen retos e creo que os van a solucionar moi ben, non? Ora, cando me entregaron o premio, non? Incidía nunha labor que para min é importante, que foi sempre un pouco eixe de actuación, facer partícipe e facer o seu propio camiño aos veciños, non? Os veciños teñen que sentir as costumbres, as lendas, o patrimonio mesmo dos lugares, e que eles saben poñer en valor. O peregrino chega a Santiago e queda limpio a nivel espiritual, pero ese peregrino ten que continuar para facer a súa limpieza física, a súa limpieza mental, psicolóxica, e aí onde ten que pelear co último monstro que é o Wagner. O Wagner debe de coller como un elemento de todo o camiño, non é solamente de Dumbría. E seguiría promocionando e mirando que o peregrino de Santiago a Fisterra camiña, pero que camiñe mirando as estrellas.